É un dos epicentros da actividade pública do Concello de Moraña, pero a todo agora carecía de luz. A Carballeira de Santa Lucía estrea novo alumeado a menos dun mes para a celebración da Festa do Carneiro Espeto. O proxecto levado a cabo busca integrar os farois coa contorna. A luz dirixirse cara aos árbores e enxalzando o porte dos carballos durante a noite. Moi satisfeita do proxecto que se levou a cabo aquí porque, era complicado iluminala, non? Porque, é unha carballeira co seu entorno natural, pois non atopábamos tampouco, unha iluminación que se integrase no entorno e a verdade, pois, que se fixo desde unha iluminación desde o suelo, iluminando as unidades todas de carballos que temos nesta carballeira, unha iluminación que vai directa hacia a parte superior dos árboles. A actuación foi posible grazas a unha axuda da Xunta. Dos 42.000 euros que custou o proxecto, a subvención do Goberno galego cubriu o 80% do gasto. Sin este tipo de órdenes e de axudas, pois concellos como o de Moraña ou Noso, pois sería inviable poder facelo, porque estamos falando de presupostos bastante elevados que apenas temos para un pequeno porcentaxe do noso presuposto para inversións. Na mesma liña, o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, salienta que estas partidas roldan os 3 millóns de euros ao ano, cantidade que permite a moitos concellos de Galicia poñer en marcha proxectos que doutro xeito, dixo, resultarían inviables. O que pretendemos é darlles cantidades, como decía a alcaldesa de Moraña, para cada concello son significativas, porque son pequenos concellos que se non tería moi difícil facer este tipo de actuacións e, sobre todo, son os propios gobernantes municipais os que saben exactamente ese servicio, esa obra, esa actuación concreta que vai ser moi rendible con a cantidade que se digo que en principio pode non parecer moi importante, pero sumada concello a concello, pequenos concellos casi sempre, rurales do interior, son cantidades moi importantes. Desde que estamos convocando esta subvención irán ao redor de 30 millóns de euros. O vicepresidente e a alcaldesa aproveitaron tamén para supervisar as obras que se están a cometer no mercado de abastos do municipio. A mellora consiste na sustitución da cuberta da praza, un proxecto para o que se destinan preto de 180.000 euros.